Ya bajo la tutela de la Xunta, el niño de 10 años con problemas de obesidad acudió al complejo hospitalario de Ourense, donde le realizaron un exhaustivo chequeo médico para conocer su situación física y psíquica. Los informes médicos determinarán las medidas a tomar por parte de la Consellería de Traballo y Benestar. De momento ingresará en el centro de menores de A Carballeira con el mismo régimen que el resto de internos. Los abuelos podrían acogerlo temporalmente. De momento non hai ningún acordo. Hai conversas de posibilidades que teñen todos os rapaces que están nos centros de menores. E as posibilidades que teñen é que unha familia pode pedir o seu acollemento e, por tanto, a familia pode pedir o acollemento. E cando me refiro á familia, é xente da familia, non aos pais, porque aos pais sácaselle a tutela, non se lle vai dar un acollemento a continuación, pero outros familiares si poden pedir o acollemento, si ten que os pais autorizar ese acollemento e si ten que haber uns informes previos do equipo de menores que digan de que é posible e de que é bo para o rapaz. Rogelio Martínez justificó la actuación de la Xunta por la grave situación física del niño. Según sus palabras, ingresó en los últimos 2 años 48 veces en la unidad de cuidados intensivos. Se intentou durante moito tempo, e digo moito tempo, moitos meses, 2 anos, de que desde a casa se modificaran hábitos que non se modificaron. E hai que sabelo que ese rapaz estuvo, non sei se 48 veces na UCI, co cual é un rapaz que tuvo moitos problemas médicos e que parece que eso non se tuvo en conta, que só se fala do neno gordo. Non é un neno gordo, é un neno con problemas estruturales na súa propia familia e con problemas físicos e que, por tanto, hai que intentar por a saúde do neno pois mellorar todo eso. El Sergas no quiso ni confirmar ni desmentir esta información sobre el número de veces que fue atendido el niño al considerarla confidencial.